Menos mal que traes moita equipaxe. Mamá! Estou de baixa. Como? Eu no fello que xa che contara. Por que traes tanta equipaxe? E Sara, como lle vai a túa moza? Pois de maravilla. Neste momento está viaxando a Hong Kong. Xa me contarás para que queres tanto cachifallo. E onde os vas meter? Ai, mira a muleta. Que ben, mamá, a muleta, así. Falaches con Sara? Que aterrou ben? Deixame falar, Sara. Iso é mentira, que? Pero que me deixes falar. Déixate de leries, Alberto. Queres a verdade e nada máis que a verdade. Si quero. Vai un día precioso. Se non fose porque ben Berto, xa me estaba bañando. Falo con Pili, a miña mellor amiga. Ui, preséntome. Son Carmela. Vivo en Rianxo e vivo soa. Teño 3 fillos, os 3 homes e os 3 fora. Oxe ben Berto, mediano, que hai case un ano que non o vexo. Chamou desde Benavente. Non, moito non contou. Este agocha algo, digo cho eu. ¡Ah! Quitaches má palabra da boca. Boda. Meu fillo é dos que leva anos dicindo que el non é dos que casan. Pero eu sei que algún día vai comer todas as súas palabras. E pode ser hoxe. Ela seguro que quer ir de branco. Como lle chaman? Iso, o reloxo biolóxico. É que ela xa ten unha idade. E claro, o tempo... Tic-tac, tic-tac. Non a coñeces? Non, Sara non ven. Sei que está de viaxe de negocios. Menos mal que traes moita equipaxe. Mamá, onde está a miña nai favorita? Tiña moitas ganas de verte. É que perdín as chaves. Ai, e tamén perdiches a máquina de afeitar, porque... Vaya pintiñas me traes. Quen te viu e quen te ve. Dende cando te deixan ir así ao traballo? Non levo nin 10 segundos aquí e xa está dando na diana. En serio, como fai? É que non estou traballando. Como que non estás traballando? Non, é que estou de baixa. Como? Pero que tes? Oh, nada grave, non. Eu no fello que xa che contara. Que ias contar? Non me contaches nada. Sí, muller, que foi xogando fútbol nun partidiño destes da empresa de juniors contra seniors. Xoga fatal, fatal. É un pingüín de pantalón curto. Claro, entón cada vez que, sabes, fago así aquí, o movimento Ai, horrible. Sí, a ver, creo que se quixese, pois sería un bo mentireiro. E polo póker. Práctica. Teño unha sensación así como... unha premonición. Ou será un vago? Non sei. E que vou facer? Que non podo chegar e soltarllo todo así de golpe. Para que? Para que se me desmaie? Pois non, tireillo pouco a pouco.
Mamá, que non estou tan mal. Podo levar unha maleta, Que ben podo. E por que traes tanta equipaxe? Non terás a Sara por aí agochada e me tes preparada unha sorpresiña, Non, mamá, Sara non vai vir. Pero quería, Sí. Ai, volviches pintar? No tempo que levas sin vir, podía ter cambiado ata de casa. E de fillo. A miña nai leva o Atlántico no corazón. Dende que se instalou aquí, en Rianxo, converteu esta casa nunha especie de guarida de bella loba de mar. Ás veces penso que noutra vida foi pirata. Viches? Viches que cousa tan fina, Non me digas que non está moito mellor así, sen eses pósters de melenudos feos que tiñas, É implacable. Unha vez quitou do salón todas as fotos das comunións porque non lle combinaban ben cuns marcos que comprara. Unha casa é de quen vive nela. E que conste que non lle tirei nada, Que ganas non me faltaron. A que non sabes que en casa? Iago, aquel rapaz co que xogabas todos os veráns. E só leva un par de anos coa moza. Hai nos compresa, Sí, que ben, por Iago. E Sara, como lle vai a túa moza? Pois de maravilla. Neste momento está viaxando a Hong Kong. Berto e Sara traballan xuntos. E como son adictos ao traballo, son unha parella moi unida. Claro, moita responsabilidade, non? O sector das telecomunicacións, imagina, que últimamente viaxo bastante, moitísimo a Asia, porque estamos abrindo mercado, Despedironme a semana pasada e nin sequera son quen de dicirlo a miña nai. E Sara ten 35 ou 36? 34, mamá. Xa non é unha rapariga. Hoxe non estou emocionalmente preparado para unha conversa sobre paternidade e moito menos sobre Sara. Au! Ai! Oh! Que estou un pouco... Voume deitar, que eu no cello de tantas horas conducindo. Mátame. É que lle pisas moito, Bertín, Claro. Cantas veces cho teño dito? Ai! Ainda por riba es que fin a muleta no coche de Sara. A muleta. Pili! Pili ten unha muleta de cando se rabrou na clase de zumba. Vou por ela. Vale. Esa. Por pouco, Ves? De baixa. Sabía eu que algo pasaba. A ver que non atura agora sen traballar. Vaise estresar. En fin, mellor non darlle voltas. Ai, que maravilla vir vivir a esta zona. Dende logo, son unha muller afortunada. Toda a Barbanza é espectacularmente fermosa, pero Boiro e Rianxo cheiran a mar. E pensar que antes non era quen de ver todo canto isto ten. En fin, se Berto queda 2 semanas, teño tempo para facerlle gañar algún quilo. Sobre todo, para que coma san. Non quero nin pensar o que come alá. Bos días. Bos días. Bos días, Ángeles. Hola, Rosa. Hola, buenos días. Que tal? Ben. Mira, que resulta que chegou o meu fillo, ven pasar uns días a casa e quería sorprendelo con algo. Leva uns chupiños da ría, que saben moi ben. E unhas negros da ría que son moi ricas. E comendo chupulpo, ou chopo, ou xoubas de rianxo, un abadexo, uns mexillóns,
Moito sabes ti de peixe, Eu nunca tanto hei saber como a ti. Home, eu xa sou maior, muller, xa teño 65 anos. Canto tempo levas entón nisto? Aí levarei 40 e pico. Xa quedarei nesto, agora 2 días que me quedan ou pouco máis. Mira, e peixe sapo non tes? Ai, non hasta o fin de semana. É que lle quería facer un peixe sapo, Ai, muller. muller, ven o fin de semana, muller, que che traio. Mira, vouche levar un polvo, E xa buscarei por aí noutro sitio peixe sapo. Bueno, pois vouche poñer. É moi boa, é da ría, Mas de coriñas tamén, que hai boas, queres? Mira que boas, muller, mira para aquí. Boa, sí. Están sabrosas, Pero como hoxe- como as estas non hai ningunhas por aquí, Hala, toma, vale. Ala, ata outro día, Ángeles. Moitas grazas. A ti. Hala, chao, hasta luego. A verdade é que son demasiado fiel á tradición. Nada máis Berto entra pola porta, alaba e Carmela a mercar un polvo. Pero desta volta voulle facer unha sopa de peixe. Xa lle farei o polvo outro día destes. Mi madriña, Berto, é todo isto? Mandeino por mensaxeiro, dende Madrid, sí. É que mercamos mobles novos, estamos en espazo e un pouco para... Ai, sí, xa me contarás o deses mobles. É que nos elixiu, tío Sara. Pois un pouco así entre os dous. Xa me contarás para que queres tanto cachifallo. E onde os vas meter? Ai, mira a muleta, que ben, mamá, a muleta, así. Despois xa podo axudarche con todo isto, Os trastes enviou no Sara, sen previo aviso. Pero non podo dicirlle a miña nai porque daría un desgusto. É importante medir os tempos, pouco a pouco, antes de soltar a bomba. Falaches con Sara? Que aterrou ben? Queres que a chamemos? Non, que dis, alo son as tantas. Mira, o que sí, se podrías traerme un par de coxíns, porque o sofá está un pouco duro, esto, Claro que sí, meu rei. Agora che os traio. Que ben. Ai. É moi duro ter que mirar a tua nai aos ollos e dicirlle que trouxo a un perdedor ao mundo. Impecable. A miña casa está sempre impecable. Xúroche que parecía que había máis caixas. Que? Xogando os marcianiños? Aproveitando que Sara non te ve, Sí, mira, non terás por aí un coxín un poquinho máis mol, non? O psicólogo dixo, Berto, levas anos dando 300% nunha contorna moi competitiva. Tes todo o dereito do mundo a tomarte un tempo para reflexionar. Iso que non. Déixame falar, Sara. Dixo mentira, pero que me deixes falar. Ela é algo controladora. É lista. Moi lista. Berto, que pasou? Estás ben? Por que berrabas dese xeito? Pasoulle algo a Sara? Non. Se non falaba con ninguén, É por o xogo este que o vivo tanto que me emociono. Por iso? Si, é unha pasada. É un cociñeiro que fai tortillas e tes que darlle a volta a tortillas en que caia e cantas máis tortillas, pois... Pero, claro, non pode caer e, bueno, cando chegas ao número 1000, pois danche un sombreiro así de cociñeiro e... Mira, a volta, dille a volta aí, 1000 puntos máis. Divertidísimo. O que che digo, Pili, aquí nin boda, nin farrapo de gaita. Sí, iso pensei.
Sara e máis eu estamos pasando por unha crise. Pero depende de nós, non? Que a parella saia reforzada de todo isto. Seguro que dentro dun mes imos rir, lembrando que me botou da casa, que enviou as miñas cousas por correo, que cambiou todas as pechaduras. Teño moita sorte de vivir á beira do mar. É case como ter un hospital na porta da casa. A medicina do Atlántico é todo un mundo. Eu só con miralo xa me relaxo, pero hai moito máis. Eu pouco podo facer polos asuntos do corazón. E se cadra sí que podo facer algo por ese nocello. Así poño a recoller caixas. I heard you got a job at the builder's yard. But we should never say A auga do mar é moi boa para sandar moitas doenzas. É gratis e sen lista de espera. Por exemplo, vai moi ben para as escordaduras e as torceduras, porque é antiinflamatoria. E se xogas mal ao fútbol como Aberto, porque é un torpe, pois vai moi ben a auga do mar. O que tens que facer é somerxer o nocello, o xeonllo, a man ou o que sexa, en auga de mar durante 10 ou 15 minutos. Se o repites varias veces ao día, baixará a dor e a inflamación. Se podes vir ao mar, moito millor. E se non, como Aberto, pois xa ven mamá, enche o garrafón e xa na casa, no bidé ou nunha toalla, pois o pé ou o xeonllo ou o nocello que sexa, a remollo. Este seguro que aproveita para xogar ao Candy Crush. Ui, como pesa. Todo sexa polo paciente. Isto está arrasado. Tes que ordenar. Xa. Traiuche auga do mar pro nocello. A desorde pode sacar o peor dunha persoa. E que queres que faga con ela? Bebela? Sí. Buenos días. Que hai? Alberto, que significa isto? Chao. Pero... Pois que vai ser, Cousas miñas. Xa che dixen que estamos de reformas no piso. Pero, como que reformas? Dixenche que non me traes máis trangalla. Que trangallada. Aparta por aí, aparta. Pero... Por aí, por favor. Por favor, pero que é isto? Ninguna trangallada. Mira. Ai. Por favor. Un armatoste. Dame xaqueca só de miralo. Gastei o meu primeiro soldo nel. Enteiriño. Estrutura de madeira, con tratamento antihumidade, polivalente, lineal. O que si, mamá, habería que traer outros marcos porque eses de aí non combinan moi ben coas liñas deste deseño. Non será que a Sara non lle gusta? Mamá, Sara mandamo porque sabe que os teus mobles non son moi ergonómicos. Por favor. Rapaces, a onde ides con iso? Mil veces lle preguntei e non solta a prenda. Aquí hai moito máis do que parece. Sí. Este minte como un cosaco. E o que é peor, está invadindo má casa. Este sofá é unha declaración de guerra. Sí.
Déixote que estou facendo a sopiña, eh? Sí, tráeme iso, sí. Que non te ves aberto, eh? Hasta logo. Perdón, xa estou. Ben, pois para facer esta receta precisamos 75 gramos de aceite, 200 gramos de peixe, 200 gramos de marisco, unha cenoria, unha cebola, un dente de allo, un allo porro, loureiro, azafrán, fumé de peixe e 100 gramos de pan. Comezamos fritindo a cebola ata que estea transparente. A continuación, incorporamos o allo porro, o allo, a cenoria, o loureiro, o azafrán en febras e deixamos rustrir todo. E despois engadímoslle o fumet de peixe. No primeiro fervor agregamos o marisco e o peixe e deixamos ferver uns minutiños. Retiramos o marisco e o peixe. Limpámolos e reservámolos. Despois botamos a sopa ao pan fritido e pasámolo pola picadora. Coamos este caldo, pasámolo a unha pota, deixámolo ferver e botámoslle sal. E por último, colocamos o resultado no prato. Nun prato fondo poñemos os anacos de peixe, o marisco e o caldo. E agora podemos decorar cuns anacos de pan de brioche fritidos. E esta sopa fará que Berto se abrande e caia na trampa. Marcho ao meu paseo. Vale, pasarás pola biblioteca? Sí, claro, non o esquezo. Quero ler moito. Sí, incluso estou pensando en escribir unha novela. É que síntome inspirado, isto era o que necesitaba. Tempo, paz, cero presión. A miña nai, que é unha crack. A trampa está lista. Agora só queda agardar polo raposo. Ai, este Berto, que enredante é. Se cadra, son todo figuracións miñas. Pero que podo facer se non fai máis que mentir? Está claro que necesito desconectar. Vedes esa fachada? É o Museo do Mar de Rianxo. Sitúase no que antes se chamaba a Casa do Coxo, coñecida así por unha curiosa personaxe que habitou nela a principios do século XX. Hoxe en día, é a parte fundamental dun proxecto chamado Rianxo, o mar feito tradición. Hola, Quique, como estás? Bos días, Carmela, pois por aquí un día máis. Paso todos os días por aquí e nada. E por fin chegou o día de ver o museo. Pasas por diante non entras, é unha pena. Mira, estamos no Museo do Mar de Rianxo. É unha pequena instalación que nada, o que busca é resaltar as singularidades propias de Rianxo na súa relación co mar. É o mellor para velo e para contextualizalo e darse un paseo por el. Pois a mellor forma é eso, vir ás salas e velo, destacando en Rianxo quizás a forma máis vistosa ou máis singular de pesca que temos é o xeito, a arte do xeito. Aquí temos unha pequena maqueta que nos mostra a verdade como se pesca con esta arte. Chamanlle arte de deriva en malle, ou de deriva ben
porque se te fixas, a rede non está fixa no fondo, senón que simplemente está enganchada a unha embarcación que se pode mover pois a onde leven as corrientes. O enmalle consiste en que os bancos veñen e chocan contra a rede, e as sardiñas quedan enganchadas por as agallas. E despois os mariñeiros simplemente teñen que tirar por a rede, e tamén, antiguamente, o tradicional é que se pescaba só 2 veces ao día. Chamábanse o asexo e a luzada, é dicir, cando a luz estaba minguada, ao amencer e ao atardecer. É a forma típica, a máis típica de pesca de Rianxo. Justamente tamén estamos de enhoraboa agora porque dende a Unión Europea, que é un pouquiño quen controla todas estas normas, as artes de deriva están consideradas perigosas para o mar. E co xeito está clasificada como arte de deriva, que aparte de ser unha arte de deriva, é unha arte artesanal. E sí que permiten artes artesanales. Se iban a estudiar o caso do xeito, é o máis seguro que o deixen pescar, porque para Rianxo significa moito. Da flota pesqueira, que son eso, sobre 400 viñedos e 400 embarcacións que pescan ao xeito, o 80% son daqui de Rianxo. A arte de pesca esta chamase vou de vara. Os vous, todo o que teña a palabra vou, significa arrastre. Este é un arrastre artesanal tamén, e recibe o nome, o vou simplemente consiste nunha gran bolsa de rede que pasa polo fondo e atrapa o que haxa no fondo. Chamanlle vou de vara porque ten unha vara para manter aberta o que é a boca da rede, as pernas da rede. É unha arte bastante perniciosa para o fondo. Permítese por cuestións económicas e non deixar as familias sin ingresos. Regulouse os lugares onde se pode pescar, as épocas nas que se pode pescar e as especies nas que se pode coller. Acompáñame. Esta quizás é unha das partes do museo que máis me gusta. O que se intenta representar é eso, unha pequena carpintería de Ribeira. As carpinterías de Ribeira eran eso, pequenos chamitos que estaban, veis, ben o nome, carpintería, porque traballan a madeira. E de Ribeira por a súa ubicación. Estaban ubicados, pois, na beira do mar. A lógica é eso, se vamos a facer un barco, o normal é facelo á beira do mar, darlle un pequeno empuxón e que sae navegando. Esta é unha maqueta, a escala máis ou menos son 3, dunha lancha xeiteira. E podemos encontrar sitios como estes por aí ou só quedan nos museos? O museo é un sitio onde se conservan as tradicións. Aquí en Rianxo temos, por decirlo de alguma forma, museos vivos. O que che pido é que te des un paseo pola Ribeira e que descubras, explores e despois vesme contar, a ver se existen ou non. Canto me prestou este paseo? Que relax. Vou pasar pola biblioteca e despois a ver a grabación. Estou tan enfadada que nin sequera vou ir limpar as manchas de chourizo. Toda esa porcallada aí, secando na miña alfombra. Non quero nin pensalo. Hoxe tócame a min cociñar. Non sei que pasaba, que a miña nai estaba se cadra un chisco alterada. Sí, iso que fixo o seu paseo matutino, pero nada, cada vez que falaba, hinchábaselle aquí a vea do pescozo e sorría tal que así. Pero,
Sexa o que sexa, con este menú 5 estrelas seguro que se lle esquece todo. Simplifiquemos as receitas cociñando con conservas. Para esta receita precisaremos de 150 gramos de ourizos en conserva, 4 cunchas de vieira ou de ourizos se temos a man, 15 gramos de manteiga, unha mazá golden, azucre e aceite de oliva. Sempre que veño de visita, miña nai dame un feixe de produtos en conserva para que leve aló. Con eles aprendín a cociñar pratos moi sinxelos, pero tamén moi deliciosos. Comezamos. O primeiro será pelar unha mazá e poñela a cocer. Se non sodes moito de traballar, como a min, mesmo podemos empregar o microondas. Mentres tanto, trituraremos os ourizos cun pouquiño de aceite de oliva e auga. E a continuación cortamos en cachos a mazá para facer unha compota. Engadimos a manteiga fundida. Se a mazá está moi agre, podedes botar un pouquichiño de azucre. Agora, para colocar os ourizos no prato, usamos as cunchas das vieiras. En cada unha botamos o puré de mazá e no centro os ourizos. Que? Non me digades que non foi rápido e doado, eh? A miña nai Carmela vai quedar pampa perdida. Exquisito. Non, se o teu fillo, cando quere, quere. Ai, se quixese, podería montar un restaurante, a que sí? Seguro. Pero mellor cando esteas mellor da perna, non? Claro. Oye, e como é que ti estás de baixa se ti no teu traballo prácticamente non tes que andar? Como que non? Ti sabes o grandes que son as oficinas ali no traballo? Sí, mira, eu diariamente podo facer 5 kilómetros entre reunión e reunión. Sí. Tranquilamente. Sí. E despois, pois, as viaxes tamén, as viaxes. Sí, e subir os avións. Baixar dos avións tamén. Sí, estar de pé. Estar de pé tamén cansa. Claro. Bueno, está todo moi rico, pero marcho xa, eh? Viches a muleta por aí? A muleta? Non. Uso os paus de golf. É que teño que ir ao baño. Entón, se poderías buscar a muleta... Non poderías, non. En fin, que lle imos facer, eh? Xa apañarei para topar a muleta. Cando tiña 7 anos, o profesor díxonos que era superdotado. Que fixen mal? Parecerache bonito, mamá. Iso é unha agresión contra a miña intimidade. É un delito, eh? Pois estou máis cachas do que pensaba. Quen, ti? Ti és unha vaca. Unha vaca de sofá. É polo sofá, non si? Moito conto, con que non veño visitarte, pero é que despois ti non fas nin isto para que convivamos como unha familia normal, eh? Déxate de lerias, Alberto. A verdade. A verdade. A ver, que é todo isto? Por que o meu salón parecía unha feira? Por que non estás traballando? Por que discutes con Sara? Vale. Queres a verdade e nada máis que a verdade. Sí, quero.
terrible. Váiseme instalar na casa e ven para tolearme. E o do traballo, outra. E o da moza, esa lagarta que botou do duples. Pobre. Así anda de perdido. Non sei como será a nosa convivencia despois de tantos anos, pero o que sí sei é que durante moito tempo desexei que volvera algún deles. Pero despois quitáronse máis ganas. Pois non hai moitas voltas que darlle. Agora tes que buscar outro traballo e outra moza. Ás veces sinto envexa da miña nai pola sinxeleza coa que toma a vida. Creo que vai ser unha moi boa influencia neste proceso tan difícil. E como mañá non saques toda esa trangallada, vas dormir ao fresco no teu sillón italiano. A ver, mamá, onde están as cámaras esta vez, eh? Aquí, están as cámaras aquí, eh? Tengo un micro isto. Ninguén dixo que as relacións nai e fillos sexan doadas. Isto non vai ser fácil. Pero por moitas complicacións que xurdan no camiño, sempre hai que buscar e atopar o sal da vida. Toma, anda, toma. Que payaso eres. Ai, Ai, mamá. mamá. Capítulo 1, sillón Berto 4, toma 1. Ai, me asusta, Rubén, para ya. Berto e Sara traballan xunto. Síntome inspirado, porque isto era o que necesitaba. Paz. Clima. Clima. La mosca, sí, va a salir por aquí. Vale, cortamos. Me siento afortunado cada vez que Héctor me encuadra con su plano. Yo digo que soy... ¡Ay! 75 gramos de aceite, 200 gramos de peixe, 200 gramos de marisco, unha cenoria, unha cebola, un dente de allo. Onde está o dente? Un dente de allo. Azúcar e aceite de oliva. Sí. Perdón, xa vou. Non era así exactamente. E con eles aprendín a cociñar unha e bueno, por que non? Comezamos. O primeiro que faremos será poñer a pelar, unha cosa un pouco rara, non pasa nada. Capítulo 1, secuencia 22K1, toma 1. Sempre que veño de conserva, miña nai... Vamos! Va. Perdón. Pues podese mollar. A ver.